O alumnado de terceiro da ESO do CPI Julia Becerra Malvar levou a cabo un proxecto de periodismo na escola que rematou coa visita a Ribadumia da campioa paralímpica Susana Rodríguez. Os estudantes recompilaron toda a información sobre a atleta e organizaron unha charla no auditorio municipal. Pues es un proyecto de periodismo en la escuela que estamos haciendo, en la que los chavales tienen que preparar un reportaje y decidimos, pues el tema del reportaje era el deporte pues como medio de superación. Entonces estuvimos buscando a qué personalidades o a qué personajes podríamos entrevistar o acceder a ellos, porque no podemos acceder a todo el mundo. O alumnado conseguiu contactar con Susana grazas a que é irmá dunha antiga mestra do centro. A atleta achegouse a Ribadumia para compartir cos estudantes as súas experiencias e incentivalos a loitar polos seus sonos a pesar das adversidades. O que me gustaría que se quedaran é, por unha parte, a importancia de ser constantes, non, e de insistir nas cousas que queremos, non, que non sempre se consiguen, pero que insistir e traballar e gañar papeletas para acadalas, e despois o importante que é a actividade física, non, atopar algo que nos guste, que nos agrade, para coller a constancia e a rutina de practicarlo todos os días, porque eso é saúde e calidade de vida para os rapaces e bueno, un futuro mellor para eles, claro. O estudantado encargouse de traer a deportista a Ribadumia, contactar coa prensa e facerlle as súas propias preguntas. Para as mozas e mozos foi unha experiencia única. Pois foi moi interesante, aparte antes podemos entrevistar e foi moi interesante, podemos falar con ela en fondo. Porque para min ir a unha competición de aquí cerca xa é impresionante, ir a un sitio como os Xogos Olímpicos onde están todos os países do mundo e moitísima xente é algo moi, chegar moi lexos, satisfacción hacia ti mesma é increíble, aparte con todas os privilexios que teñen algunhas persoas, ela, con todas as cousas que lle costa facer, é impresionante que haya podido chegar tan lexos. Pues como hablaba del deporte y como decía que nunca se rindió y como es tan luchadora y trabajadora por lo que quiere. Susana Rodríguez naceu con albinismo cutáneo e cunha deficiencia visual de máis dun 90%, unhas minusvalías que non frearon a atleta galega a conseguir as súas metas. No seu palmarés conta coa medalla de ouro en triatlón adaptado, 4 campeonatos do mundo e 2 de Europa, ademais de rematar os estudos en fisioterapia e medicina. Todo un exemplo de superación do que puideron gozar e aprender o alumnado do CPI Julia Becerra Malvar.